Hola María. Hola Marina. Que te entras máis? Eh, te vou a fragas. Eh, pode que sí. Alguna podía sí, ter, non? podía ter. Eu, eu lembro, en, casa de meus avós había fragas cerca. Bueno, pois, pues, mamá cabra traenos eso, a fraga do meu avó. Eh, desas, mm, deses libros, libro CD, porque realmente o que traen son cancións, pero son cancións que o que queren é comunicarnos ca natureza. E a primeira delas, supoño que por eso ven a conta o título, a, a fraga, fraga do meu avó, titúlase Acordaste. E é como se unha árbore pois lle falase un rapaz eh, non esquezas meu oigo, cando ti coidas de min, e que non o pareza, estás a cuidar de ti. Sabes quen son? Son o bosque. Cheirábasme de meniño nos sombreiros de teu pai. Acordaste diso, filliño? Entón isto entón, non é non é pa nenos só, tamén é para bueno, para vale maiores, para todos. Realmente as cancións van dirixidas eh, a nenos, eh, claro, as cancións van dirixidas a nenos e son todas cancións pois pues, en relación a a problemática pois pues, dos bosques autóctonos, ahora para que, que non están perda, eliminando que... tanto, mm. non, pois pues, todo iso, sí, do dos espacios naturais. Eh, as cancións, bueno, as ilustracións son de María Lires e as cancións eh unhas son de Alicia Borras e outras de Gloria Sánchez. Uh -huh. eh, a verdade é que, mira, pero son bonitas. Mm, eh... Sí, porque fala de ecologistas, uh -huh. fala de meiga e un a min me gusta Una moito unha que se, que é meiga, pero mm, refírese Tamaia meiga pois porque colle plantas que curan, sabes? E es fai es un unha un, infusión, un, un, mesturas infusión, estas cousas mest... así. Rebaxes destes que <laughs> sei das plantas que te curan o insomnio e o estrés, sei das árbores que escoitan o que non dixo ninguém. Pues, eso digo, bueno, pois pues, o que fai eso, eh falarlle aos rapaces da natureza do que hai nesas fragas ou un en calquer sitio, non, así relacionado ca natureza, que non os quezan e concienciarnos un poquinho a todos. Son de, unhas poesías cantadas, eh, poesías cantadas, uh -huh. non? Primeiro sí. veñen, é eh, dicir, po poden... Cabra no no conto realmente veñen as letras das cancións e e despois temos un CD musicada, que aquí se ve, sí. un CD para co co música e podemos eh calquera de nós mentras escoitamos ir lendo e eh, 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 memorizando estas estas bonitas cancións pois moi eh, gustanme moito as ilustracións. Moi acorde María cas Leris, letras, eh? Hai uh -huh. que, a verdade que son son moi bonitas e eh, péganlle moi ben a estas a estas cancións. Así que vámonos recomendar, María, a fraga do meu avó, quen quen non ten un avó con unha fragua. Non? Casi Entonces... seguro que moitos, bueno, os que son de cidade de cidade, a mellor non, pero, Ay, no, pero os que somos de sí, cada vez menos, eso é certo, cada cidades vez máis pequenas ou de de pobos sempre temos pretiño unha fraga que hai que sobre todo respetar e conservar. No, pois pues, xa saben. Eh, para todos, en, te en, teoría para os máis pequenos, pero creo que podemos botarle unha escoita e eh, unha llada a este libro, así que no, non o perdan a fraga uh -huh. do meu avó.